Boas noites. Batalla campal entre policía e manteiros na avenida Ramón Ferreiro. Axentes da Policía Nacional axudados pola local intentaron levantar os manteiros apostados nesta vía, pero estes rebeláronse e estalou unha gran liorta. Os axentes foron arrinconados e tiveron que retirarse para voltar máis tarde con máis efectivos. Esta actuación da policía vén dunha orde dada pola subdelegación do Goberno despois de que Lugo Monumental denunciara por segunda vez ante a Fiscalía este problema. A liorta foi de tal magnitude que no medio da mesma a un fotógrafo dun xornal romperonlle o obxectivo da súa cámara. E precisamente hoxe celebrouse unha xunta local de seguridade extraordinaria no Concello de Lugo. Nela acordouse investigar se, tal e como denunciaron os medios de comunicación, algunhas persoas comerciaron e venderon espazo público para colocar as súas mercadorías no San Froilán. O alcalde de Lugo, José López Orozco, anunciou que se pedirá un informe á Policía Local e á Nacional para verificar este feito e, unha vez comprobado, darlle os efectos oportunos como poñelo en coñecemento da Fiscalía. O subdelegado do Goberno, Ramón Carballo, plantexou que se celebre unha nova reunión cando remate o San Froilán para tentar previr e evitar problemas cos manteiros e coa venda ambulante. Lugo contará co programa de mediación familiar intraxudicial ao igual co resto das provincias galegas. Hoxe a Xunta, o Ministerio Fiscal e o Consello do Poder Xudicial asinaron un convenio de colaboración para a implantación deste sistema na provincia de Lugo. A conselleira de Traballo e Benestar, Beatriz Mato, explicou que é un programa que actúa nas situacións nas que se deu comezo a un proceso xudicial. O obxectivo é ofrecerlles ás familias unha alternativa opcional para resolver os seus conflictos pola vía do diálogo, reducindo así tanto os custes económicos como os emocionais. A experiencia destes últimos 4 anos nos leva a poñer en marcha aquí nesta provincia de Lugo este mesmo servicio. Ata agora téñense rematado con acordo un total de 133 mediacións nos xulgados de Ourense, Santiago e Vigo. Isto é o 54% das mediacións que se levaron a cabo. Esta aposta pola mediación intraxudicial e pola resolución dialogada dos conflitos contribúe ao benestar das familias galegas que ten sido e seguirá sendo un dos eixes das políticas desta Consellería de Traballo e Benestar. Este acto es una confirmación de la importancia que tiene la mediación como una herramienta, como un instrumento absolutamente adecuado para dar una alternativa a la solución de conflictos, sobre todo cuando se trata de conflictos tan especiales y tan delicados como es afrontar las fracturas en el ámbito conyugal, en el ámbito familiar. No es en ningún caso, o no debe ser en ningún caso, la mediación un mecanismo de reducción de la litigiosidad. Eso sería hacer un flaco favor a la mediación, a la naturaleza de la mediación, a la función que debe tener la mediación. Podo lle citar algunhas das ventaxas importantes que ten esta solución de conflito por esta vía da mediación intraxudicial. A primeira sería de que os asuntos que rematan con acordo non acceden á segunda instancia, porque hai acordo, non hai, polo tanto, recurso de apelación e, polo tanto, se evita o colapso desta segunda instancia. En segundo lugar, que tamén evítanse aclaracións ou correccións de sentencias, porque os acordos de mediación son feitos a medida das partes, son claros, son pormenorizados e axeitados ás súas circunstancias persoais. Ademais, no caso de Lugo, facemos cumprindo un dos principios que se conteñen na Lei de Racionalización, que agora mesmo está en trámite parlamentario, que é o principio de autoprovisión, é dicir, que a Administración intente facer todo aquilo que poida cos seus propios medios. Neste caso van ser os servicios de orientación familiar da Consellería de Traballo e Benestar que se van a facer cargo da mediación, que van a mediar, por suposto, xunto coa Administración de Xustiza. O vicepresidente da Xunta de Galicia tamén falou da decisión de algúns concellos de cubrir o copago dos medicamentos de dispensación hospitalaria. Alfonso Rueda considera paradóxico que algúns concellos se queixen da carencia de recursos económicos e ao mesmo tempo pretendan abordar cuestións da sanidade pública.
Primeiro estamos falando dunha exposición estatal que é de obrigado cumprimento. En todo caso, a autonomía local está para exercela dentro das límites legais. Cada alcalde, cada corporación municipal é moi libre de tomar as decisións que sexan necesarias. En todo caso, ás veces resulta un pouco paradóxico ver como moitas entidades locais din que non teñen absolutamente ningún recurso para atender a cuestións básicas tamén da sanidade pública ou de atención, por exemplo, poño un exemplo na atención ás drogodependencias, en cambio, para outras cuestións parece que non hai problema. Eu digo que sexamos racionais, que vexamos realmente o que é necesario e que se prioricen, polo tanto, o emprego dos recursos e, en todo caso, que non se utilice ninguna destas medidas nin para facer liorta política, nin para facer ningún tipo de fronte frente a nada. Bueno, eu creo que iso é fundamental. A partir de aí, xa digo que cada un toma as súas decisións dentro da súa autonomía e, polo tanto, a Xunta de Galicia así o fixo tamén cando dixo que iba a aplicar esta medida de obrigado cumprimento e de carácter estatal. Neste mesmo acto, a preguntas dos xornalistas, o fiscal superior de Galicia, Carlos Varela, falou de dúas macrooperacións abertas en Lugo. Da Carioca dixo que o xuízo podería chegar a principios de 2014. Da Operación Muralla tamén dixo que o xuízo debería chegar en breve. En todo caso, é para alegrarse de que isto suceda así, que pasamos á seguinte fase, que será a fase de calificación por parte do Ministerio Fiscal dos feitos que se consideren delitivos e, polo tanto, levar todos os feitos a xuicio para que sea o Tribunal de Enxuiciamento que se pronuncie sobre eles. Eu supoño que estamos, antes que remate o ano, quizá un mellor é demasiado pronto, porque despois, unha vez que se clausura a instrucción, califica a Fiscalía, pois iso ten que entrar, digamos, a cola dos asuntos que ten que ventilar o Tribunal de Enxuiciamento. Polo tanto, pois, quizáis o mellor a fin de ano non pode ser, pero, bueno, non tardará moito máis. A Operación Muralla, se saben que a Fiscalía formulou o escrito de acusación, polo tanto, tamén está nesa fase de poñerse a cola dos asuntos que van a ser obxecto de enxuiciamento e, polo tanto, esperamos que tamén en non moito tempo pois poida tamén celebrarse este xuicio. O parking do Ula sigue xerando polémica. Hoxe El Progreso publica que a concesionaria lle reclama 1 millón de euros ao Concello de Lugo por pérdidas. Hoxe Luís Álvarez dixo que entende esta reclamación, pero que a licenza se axusta á legalidade. Ademais, tamén di que lle resulta extraño o interese dos populares neste asunto. As licencias que concede o Concello de Lugo as concede con estricta suxección á legalidade. A adxudicataria do parking pode contar con unha previsión de ingresos que non se axuste á realidade actual. Pero, bueno, eso o mellor ten que ver con outra serie de factores. O mellor ten que ver con que o suelo que cedemos os habitantes do Concello de Lugo a toda a provincia non estaba, en principio, previsto para que nos cobrasen por aparcar en ningún sitio. Tamén pode ter que ver con que a Xunta de Galicia teña que percibir un canon como consecuencia desa adxudicación. Pode ter que ver con que os precios, o mellor, non son todo competitivos que deberán ser. É dicir, hai múltiples factores. En todo caso, se eu, como cidadán, teño unha oferta de servicios, do que sexa, neste caso dun servicio de parking, evidentemente vou a escoller o que máis ventaxoso me resulte. Se me resulta máis ventaxoso aparcar noutro parking, por que vou a ter que ir a ese? Por favorecer a quen? A unha empresa privada? Pois mire, eu contra a empresa privada non teño nada, pero evidentemente é outra empresa que me está ofrecendo os servicios. E en todo caso, bueno, parece unha curiosísima coincidencia determinados debates que se produciron neste pleno con que, bueno, 2 días despois apareza esa reclamación, non? Que quere que lle diga? Vostedes sumen, como se suele dicir, sumen 2 máis 2 a ver cal é o resultado que lles dá. Seguimos falando do aparcadoiro do Hospital Lucus Augusti. Sobre este mesmo tema, hoxe o nacionalista Antón Bao dixo que nin a Xunta nin o Concello de Lugo deben permitir esta coacción por parte da empresa concesionaria. Non pode permitirse coaccións por parte de unha empresa. Non fai falta lembrar
que ese aparcamento está feito nuns terreos públicos cedidos polo Concello de Lugo, xa que son de todos os lucenses, e cos que non se pode nin especular, como se especulou, nin neste momento permitir que haxa coaccións nese sentido. Se hai unha empresa que entende que o negocio non é suficiente, pois ten a posibilidade de rescindir ese contrato e devolver eses terreos públicos a de quen son propietarios, que son todos os lucenses, porque nós xa entendíamos que dende un primeiro momento non se podía haber permitido a privatización dese espazo público. Entón, tanto o Concello como a Xunta deben tomar cartas no asunto e ser contundentes á hora de evitar esta situación que está a provocar, sobre todo, problemas aos cidadáns de Lugo. Se a empresa ten problemas, que rescinda o contrato. Se a Xunta que ten potestades pode tamén buscar fórmulas para denunciar ese contrato e devolver os terreos públicos a quen son os seus propietarios, que é o pobo de Lugo. Por outro lado, está claro que dende un principio se demostrou que a implantación daquele aparcamento neses terreos públicos ia ser un fracaso, e así está sendo. Evidentemente, hai outra solución que xa se adoptou noutros casos aquí no Concello de Lugo, que a Xunta, que é a concesionaria dese contrato, pois que negocie, que sente a empresa a negociar e que reduzan os prezos dese aparcadeiro para que a xente que neste momento está pasando apreturas económicas importantes poida usar un aparcamento público, que debería ser público xa dende un inicio. Doutra banda, hoxe, o edil do PP, Enrique Rozas, falou do déficit do servizo do guindastre que actualmente supera os 3 millóns de euros. Rozas afirmou que se non se lle pon solución, no 2015 rondará os 5 millóns. Desde aquí hemos pedido una intervención directa por parte del Gobierno local con relación a este servicio, porque desde el primer momento, desde el año 2006, por cierto, que nosotros nos abstuvimos en la adjudicación de este servicio, venimos denunciando la sangría económica que para nosotros supone el inflado de la prestación de este servicio. Los últimos datos se refieren a este año en concreto. Desde el 1 de enero del año 13, en el que estamos, a 31 de agosto, el déficit que le ha producido a las arcas municipales este servicio es de 319.500 euros. 319.500 euros. Si a esto le añadimos el déficit acumulado, como les decía antes, desde la adjudicación del servicio en el año 2006, a día de hoy, con fecha de 31 de agosto, el déficit del servicio de la grúa municipal a las arcas municipales sobrepasa los 3 millones de euros. Sabemos que es un servicio que está bajo la lupa de la justicia. Sabemos que está siendo investigado, pero también le pedimos al Gobierno local que tome una medida, porque de continuar en esta tónica, cuando finalice el servicio en el año 2015, el contrato en el año 2015, puede rondar el déficit 5 millones de euros. Aproximadamente 50 persoas participan na 19ª edición do Maratón Fotográfico do Campus de Lugo. Nesta ocasión, os temas sobre os que os fotógrafos terán que facer os seus traballos son o San Froilán, a Universidade en Lugo e unha foto de temática libre. Os participantes poderán entregar os seus traballos ata mañá ás 2 do mediodía en formato digital ou analóxico. Logo, un xurado formado por membros da USC, a Deputación, o Concello e a Asociación Fomiñá decidirán os gañadores. O Grupo Breogán entregoulle hoxe aos xogadores do Breogán os coches que lles cede para que empreguen durante esta temporada. Son 3 Toyota Verso. Como xa é tradición, o Grupo Breogán entregou esta mañá aos xogadores extracomunitarios do club
os coches que poderán empregar durante esta temporada. En total, 3 Toyota Verso para que os xogadores do Breogán teñan facilidades na conducción. En lo que podemos, pues echar un cable con el Breogán, cediéndole 3 vehículos nuestros y apoyando como siempre el deporte gallego y en este caso pues el Breogán de Lugo. Pues este año cambiamos un poquito y les dimos el Toyota Verso, que como son pequeñitos, un coche muy amplio interior, vale, para que estén holgados y no tengan problema. En este caso son diésel 120 caballos, motor normal y transmisión clásica. Noutra orde de asuntos, o adestrador celeste Lisardo Gómez amosouse satisfeito pola primeira vitoria, pero non tanto polo xogo realizado. No satisfecho del todo, ¿no? Porque creo que durante momentos pues sí realizamos un buen baloncesto, sobre todo en el segundo cuarto, y por momentos pues no estuvimos nada bien, ¿no? Yo creo que en defensa pues tuvimos problemas, defensa de pick and roll, incluso situaciones lado de era un tema de ajuste, y en ataque pues por momentos no estuvimos nada cómodos, nada fluidos, sin ideas. Con lo cual, bueno, la idea es ahora, estamos trabajando toda la semana pues para trabajar sobre por qué ha sucedido eso, ¿no? Por qué durante 8 minutos sí, de repente no, otra vez al final sí. Tenemos que mantener una fluidez, una consistencia y sobre todo, pues bueno, detectar los errores que hemos tenido. Yo creo que también ahí tuvo mucho que ver el Oviedo, que ha hecho un partido muy sólido, muy serio, sabiendo cómo tenía que pararnos en defensa puntualmente a ciertos jugadores. Y después, bueno, muy acertados adelante, ¿no? Porque yo creo que en la segunda parte sí estuvimos mucho mejor atrás, pero ellos tuvieron un acierto espectacular con varios triples defendidos. Recuerdo alguno de Diego Sánchez con Mitch encima, bueno, varias situaciones que tenemos que contar con ellas, pero bueno, al final hay que ser positivos, que siendo o volviendo a una línea de juego no como la de pretemporada, sino un poco peor, pues logramos sacar el partido adelante. O Concello de Lugo vende a aprobar a contratación das obras para a mellora do campo do Ceao. Terán un custe de 240.000 euros. Unha actuación moi importante, cal é a contratación das obras de mellora do terreo de xogo de céspede natural no campo de fútbol do Ceao. Ven que ten un presuposto inicial de 240.000 euros e o plazo máximo de execución será de 4 meses. Trátase en definitiva de acondicionar esa instalación que vostedes ubican perfectamente na entrada do Ceao, vindo desde o enlace da autovía A6 á dereita, para mellorar, que é unha cuestión que se leva facendo durante moitos anos e segundo as posibilidades as instalacións deportivas do Concello. Esta obra pode levarse a cabo porque foi unha das que figuraba na modificación do orzamento do Concello de Lugo, que se fixo no mes de xuño, se recordan vostedes, por valor de 2.400.000 euros. ¿Son las mejoras para adecuar el campo para el uso del Club Deportivo? Sí, efectivamente. Entre outras, é dicir, non é exclusivo para saben vostedes que existe unha demanda por parte do Clube Deportivo Lugo para que as sesións de entrenamento se leven a cabo noutra instalación que non sexa o campo, o Estadio Ángel Carro, non? Por lo tanto, pero eso vai a permitir que, cando non este utilizando o Lugo, se utilice por parte de outras, afortunadamente, moitas das existentes agrupacións deportivas deste Concello. Unha vez que estea acondicionada a instalación, se verá cales son os horarios que se llevan a ceder ao Clube Deportivo Lugo para coordinar co resto. Despedímonos con música do San Froilán, concretamente co concerto que ofreceu onte Charo Reina, pero deixámolos coa entrevista. Hoxe contamos co adestrador do Burela. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá. De otro amor para olvidarte, te mueres por saber en qué regazo apoya su cabeza dolorida.
que muere por saber, mas yo no quiero que sepas que es mi boca prisionero. Lo tengo hasta que viene la mañana, lo tengo hasta que viene